O alcalde Manuel Ruiz fixo balance das intervencións realizadas polo Grupo de Apoio a Emerxencias Municipal durante o pasado ano 2020. A cifra de actuacións ascende a 411, un número suficientemente alto que evidencia a importancia e o labor que desenvolve este equipo. En unha parte o que son os accidentes e os operativos de tráfico, en outro o que é o tratamento de recollida de animais. Moitas veces pois sabemos que este é un concello que a costa trae cantidad de cetáceos que teñen que traballar a través do GAEN, o número de rescates e salvamentos que tamén superan os 100, e por último dentro deso que son os operativos, non? Operativos nos que chamamos pois cantidad de veces que teñen que salir a facer traballos diversos, desde pois recollida de velutinas ou outros no que poda estar, pero en total esas 411 accións pois levan a ver a importancia que ten o GAEM. O alcalde referiuse ademais a que o concello traballa no proxecto de remodelación da nave de Frións, na que se situará a futura sede do Grupo Municipal de Emerxencias. Anunciar que estamos traballando para que a nave que se alquilou con opción de compra para ter ali o Grupo de Emergencias, pois en estes momentos xa sirve para o aparcamiento de vehículos, pero que estamos xa facendo o necesario para que se podan empezar as obras para o traslado definitivo dentro deste ano, non? Aproveitouse tamén o acto para presentar a nova dotación de material que o Concello vén de recibir da Xunta de Galicia a través da Consellería de Presidencia, Xustiza e Turismo, concretamente unha furgoneta e unha tenda de campaña que servirá como posto de mando avanzado ou PMA.